no baixo. O baixo estaba sin acabar, pero faltaba o suelo. Ainda non tiñades o fillo daquela. No. Estabais recén casados. Sí, e fomos vivir ali á casa. O Silva Casari, meu cuñado. Que conozco, que vive ali no Camiño do Pino. Seguro que de vista sí, Que é pequenico, ele. Seguro que de vista sí, pero non caigo. E ibas Casari, e resultábamos con miña sogra. Estábamos con o meu sogro cando morreu, vindo con eles. E ibas Casari, oixa, o meu baixo chamaron para vivir. Ímonos para ele, e tío Casari tamén te me sentou tua mãe. E dixo, eu venho, vale. Que foi, botou, non sei se botaría un mes e se foi dali. Non ferraba, noraba a miña sogra, non ferraba. Fomos para esa casa, e casados e quedou ali. E pois estábamos nesa casa xa cando non fomos para Francia. Pero eu tiña o solar sin bajar e eu me cago en Dios. E fomos para Francia. Ao mes lle mandei á muller os cartos para pagar o solar. Nun mes, pero daquela, o solar, daquela eran cartos, pero daquela custara pouco, custou 13.000 pesetas o solar. O solar costaba pouco. Daquela era moito, pero agora non é nada. Que agora que é iso? Non son nin 100 euros. Xa lle mandei os cartos, mandei, pero tamén. Baja o solar. Leva-lle as 13.000 pesetas ali ao señor Francisco. Cando? O señor Francisco que foi o que che dixou os cartos, Deixou non? os cartos que morreu. No Cobal. Si, vivía aí no Cobal. De que vivía ese señor Francisco? Diso. O Francisco vivía deso. Vivía diso. Era un... E xa non era novo, xa estaba viúdo. Pero como lles chaman? Era un... Un que presta cartos a uns e a outros. O sea, que vivía diso. E vivía deso. Home, era rico, E se non se lle pagaba, Luís? Pois, foi de fianza meu sogro. Dixo meu sogro, os cartos non sei o que nos ten. Sei que estará aí tamén. Dixo, timo de trato con ele e se deixanos. Para o solar. Vamos a probar ao señor Francisco, que non o deixa. Viñemos e quedou o meu sogro de fianza. Así, señor, deixou. Morreu meu sogro e vi os cartos. E vi xunto dele. Dixo, o señor Francisco, meu sogro morreu, dixo, só sei, ó. E agora non hai fianza. Como facemos agora? E os cartos, por momento, ainda non os teño. E se me ti has de ser un home, porque a mí non me conocía, has de ser un home como había de ser se teu sogro vivira. E eu, ser igual, dixo, xa vale, non fai falta fianza ni agora. Xa vale. Era bom entonces. E eu, se eu, o mismo, cobraba, había que pagar os rentos, sabes que son os rentos? Sí, Sí. co que ganaba él, realmente. Canto foron os réditos? Os rentos eran pouco, de 13.000 pesetas, que serían 500 pesetas ou así. Xa era, pouco non era. Dixo todo ele, dixo, xa está, has de ser un home, xa está. Bueno, hombre. Isto me dixo, seguimos así. Cando fomos para Francia, leve os cartos ao señor Francisco. E trouxe, me distrairei, que me quis cobrar. Dixo, non. Dixo, dentro de nós xa non corren os reitos, ten os cartos aí, pero xa suxirei cobrar á casa. Porque tiña un xerro que estaba noitamente un saso de Valdovín. E dixo, o xerro, junto a toda a muller, o xerro quero mandarme as camín. Pero me cago en Deus, o que hai aquí é meu. E non quero que sepa nada, vai a tomarme no saco, non vas a malgüe. Dixo, os cartos, que me os quero aquí na casa. Xa suxirei cobrar eu á casa. Dixo, dentro dos os reitos xa non corren. Xa me traías, xa irei calquera día por ali e compras. Vale. E eu me só así foi, probou, cobrou-me só, caralho.